E agora voltamos a Pantón, porque lembramos que ven de abrir a Fundación San Rosendo ali a residencia da terceira idade que construiu no citado concello. Está recibindo os primeiros residentes, empezan tamén xa a contratar as primeiras persoas que van a atender a eses residentes. Queremos coñecer algo máis de como vai a posta en marcha deste centro e por ela acompáñanos a directora da Residencia de Maiores de Ferreira de Pantón, Elena Ulloa. Hola, moi bo día. Hola, bo día. Que tal, como están sendo estes primeiros días? Bueno, pois están sendo moi gratificantes. Ben, moi ben. O centro conta con capacidade para 46 persoas. Xa están todas aí ou aínda non chegaron todos os usuarios? No, conta con 36 para 36. Aínda non están todos. Cando esperades que as prazas estén cubertas? En función, imagino, evidentemente, da demanda, pero cal é a expectativa que tedes? Efectivamente. Aquí na residencia traballamos con un modelo centrado na persona, que é o eixe de todos os nosos cuidados. Isto significa que cada residente é único, ca súa historia, as súas preferencias e as súas necesidades. Entonces, todo o equipo adaptámonos a eso. E non se trata só de cubrir necesidades básicas, sino de respetar a súa dignidade e as súas decisións. Con eso, axudarles a manter a súa autonomía o maior tempo posible. Entonces, as familias, claro, forman parte tamén dese proceso, entonces vamos progresivamente. Moi ben, de xeito progresivo van incorporando usuarios e imagino que tamén persoal, non? Con canto persoal abren? Pois mira, cando este a pleno funcionamento, suporá a creación de 20 empleos directos. E nestes momentos, cantos usuarios hai e cantos traballadores, Elena? Neste momento hai 10 usuarios e hai 9 traballadores. E como é o día a día? Contenos un pouco que tipo de cuidados, de servizos recibe cada un dos usuarios que están chegando aí. Pois mira, reciben todo tipo de servicios, por suposto. Claro, traballamos pois un pouco no modelo que che comentaba, centrado na persona. Entonces traballamos adaptándonos sobre todo pois a eles, as súas preferencias, que tomen decisións, sobre todo as familias tamén, contando con elas, e un pouco adaptándonos a todo. Bueno, organizando a posta en marcha do centro, porque ao final é deso do que se trata, non? Ir poñendo o día, pois, algo que se estrea, que se está estrenando nestes momentos, non? Sí. Adaptarse os traballadores aos usuarios e os usuarios tamén aos traballadores. Para moitas familias non é sinxelo o paso de decir, bueno, teño un familiar que non está ben, eu non teño toda a disponibilidade que quixera para cuidalo, levo a unha residencia. Que lle diría a xente que ten aí esa contradicción con el a hora de tomar unha decisión destas características? Pois mira, eu diríalle que veñan tranquilos, que aquí van a encontrar un entorno seguro, profesional e, sobre todo, moi humano. Nós sabemos que esa é unha decisión importante e traballamos tamén para que tanto residentes como as súas familias estén tranquilos e se sintan sempre acompañados. E traballamos nese modelo centrado na persona, onde cada residente é tratado de forma individual, respetando sempre a súa historia de vida e as súas decisións. Significa tamén un pouco desenrolo para a propia comarca de Lemos, para o propio concello de Pantón, non? Que din a veciñanza, como están acollendo esta apertura? Pois a verdad é que eso sí que eu teria que destacar, unha acollida excepcional. E claro, nós somos conscientes que ademais de mellorar os servizos asistenciales que xa había, esta residencia vai ter un impacto moi positivo na zona, porque cando estén a pleno funcionamento crearánse alrededor de 20 empleos directos. Claro, eso contribuye a dinamizar a economía local e generar oportunidades no entorno rural. Os usuarios non saen da residencia ou teñen a posibilidade, pois se son veciños da zona, da contorna, do propio Ferreira, de poder salir ao seu domicilio, de ir a tomar un café aí a un bar da esquina? Sí, por suposto, eso sempre. Sí, poden salir acompañados sempre. Que algunha anécdota para iniciar agora a actividade? Algunha curiosidade que poidamos contar destes primeiros días? Eu destacaría sobre todo a gran acollida do que é a comarca, do que é aquí o pobo, anécdotas, todo moi tranquilo. A verdade é que as familias temos moi boa acollida por parte delas,
a verdade é que moi ben. Que están moi contentos. E o persoal, bueno, vostede mesmo é do Concello de Carballedo, así que da comarca, da zona, o resto dos traballadores son tamén aquí da contorna? Sí, o resto son daqui, todos da zona, son todos de cerquiña, sí. Moi ben, houve unha grande afluencia cando empezaron a solicitar que se presentara xente para traballar nesa residencia, creo que tiveron vostedes moita afluencia, así que imagino teñen aí unha boa lista da que tirar. Pois sí, a verdade é que agradecidos tamén por esa acollida, sí que seguimos tendo, a verdade é que seguimos tendo, sí, demanda. Houbo xornadas de portas abertas antes de empezar a recibir os residentes. Agora, calquera persoa maior que queira ir a esa residencia, que nos este a escoitar, que lle poida interesar, dicir, bueno, non sei se decidirme ou non, pode ir a visitala. Sí, por suposto, estamos encantados de mostrarlles o centro, explicarlles o tipo de servicios que se ofrecen e de presentarnos, desde logo. E chegan de que xeito? A través dos servicios sociais dos concellos, directamente as familias acuden aí, imagino que en función da dependencia da persoa que vaya á residencia tamén será un pouco o custo do servizo. Efectivamente, sí. Chegan desde a súa casa, desde os hospitales, desde outros centros trasladados, sí, de todos os lados. Bueno, pois aqueles que queiran saber máis non teñen máis que porse en contacto coa dirección desta nova residencia que a Fundación San Rosendo abriu aí no Concello de Pantón. Este mes abriu as súas portas, está paulatinamente incorporando usuarios e traballadores e, bueno, esperemos que lle vaya moi ben, así que agradecemos a directora Elena Ulloa que atendera a nosa chamada para coñecer algo máis deste novo servizo que abre as súas portas aquí para a xente de Pantón, pero tamén para o resto da comarca, non? Exactamente, sí. Mentres haxa prazas, independentemente do lugar de orixe dos usuarios, seguro que son ben acollidos. Sí, eso desde logo. Moi ben, pois Elena, que vaya moi ben e grazas por estar con nos. Ata a próxima, bo día. Moitas grazas a vos. Hasta logo, bo día. Más de uno Monforte, Onda Cero.